Por lo tanto, vos agradezo moitísimo que estedes aquí, a este equipazo que teño, conselleiros e conselleiras, a todos os seus respectivos equipazos directivos, os delegados e delegadas que están aquí, os gabinetes, en definitiva, o meollo, o cuore, o consunto do que sale todo o demais e que consigue os obxectivos xunto co excelente persoal público ao servicio da Xunta de Galicia. Gracias tamén aos conselleiros e conselleiras por facer un acto levadeiro, que eu tampouco vou estropear demasiado. Levamos menos dunha hora gracias a este control, que algúns seguiron estretamente, vos non o vedes, desde aquí, non se ve, pero non sí. Cada vez que estaba falando un conselleiro ou unha conselleira, pois estábamos vendo como algunhas veces cambiou de color. Hubo unha sirena aí, sobre a sirena, nunca mellor dito, cando eu completo, hai que adoptar, efectivamente, hai que adoptar animais, hai que facer deporte, hai que facer un montón de cousas que son posibles gracias ao traballo que se está facendo. Non era doado resumir en 2 minutos, 4, se se falaba de 2 medidas, todo o traballo que hai detrás, e que coñecedes ben. O primeiro é escoitar as persoas, as entidades, aqueles sobre os que vai impactar a medida que poñemos en marcha. Despois hai que aterrizala na administración, hai que diseñala para que funcione, para que sexa algo máis que falar, como aquí se dixo tamén. Hai que tramitala tamén. A tramitación na administración é necesaria e ás veces é complexa. Despois de todo iso, despois de moitas reunións, moitos papéis, moito escoitar, moita non, algunha discusión con Facenda, de vez en cando tamén, que creo que está ben tamén e cumpre o seu papel, eu creo que podemos decir con orgullo que cumprimos o 100% do que dixemos que íbamos a cumprir o primeiro día. E iso, ademais, vendo o que está pasando noutros sitios, é para sentirnos todavía moito máis orgullosos. Por lo tanto, moitísimas gracias a todos polo traballo que estades facendo.